Moitas gracias pola vosa presencia. Comenzamos hoxe as xornadas de outono de UME. Sabedes que, como sempre, traemos conferenciantes para ao longo destas xornadas. Hoxe contamos con Antón Losada, que nos vai a falar sobre o proceso soberanista catalán, sobre a Constitución, a vertebración territorial de España, etc. O día 5 de decembro contaremos con Susana Cendán Cabeiro, que é unha contesa, doutora en Historia da Arte, que nos vai a falar sobre a moda e a muller no século XIX. Ese mismo día 5 de decembro entregaremos os premios do primeiro certame escolar sobre o patrimonio na modalidade de creación escrita e creación artística. E por último, o 14 de decembro faremos a presentación da nosa revista, en este caso o número 11, e aproveitaremos tamén para outorgar os premios do terceiro premio de investigación de UME. Non me vou a estender máis, simplemente decirvos que quedades convidados ao resto das jornadas. Antón Losada, que hoxe nos acompaña, pois é doutor en Dereito con unha tese sobre o impacto da política pesqueira na consolidación institucional da autonomía. Foi secretario da vicepresidencia da Xunta de Galicia e secretario de Relacións Institucionais. A súa figura, de todas maneiras, é coñecida gracias ás súas tarefas no ámbito xornalístico, participando en debates radiofónicos e televisivos na cadena SER, na cadena 4, e escribindo artigos en diarios como La Opinión, El Periódico de Cataluña, El Diario.es ou El País. A mediados dos anos 90, ocupou a dirección de Radio Voz de Madrid e foi adxunto ao conselleiro delegado da Voz de Galicia. Tamén colaborou en varios programas de radio e televisión, entre os cales destacan os programas humorísticos Unha de Romanos e A Familia Mudanza de Televisión de Galicia e a serie Composteláns que dirixiu Xosé Manuel Pereiro. Tamén compuxo letras de cancións para Siniestro Total e Os Resentidos e unha obra de teatro que leva por título que é das dependentas dos grandes almacéns o facer en os 50. Pero esta faceta xornalística é compaxinada coa súa principal faceta, que é a de estudioso da ciencia política e da administración e da socioloxía. E froito deste traballo investigador e da súa actividade profesional como profesor da Facultade de Ciencias Políticas da Universidade de Santiago, pois desta labor de investigación surdiron máis de 30 artigos de investigación en revistas científicas de carácter nacional ou internacional e obras compiladas ou obras da súa autoría, entre as que destacan La política del mar, políticas públicas y autonomía, El caso de la pesca gallega, Piratas de lo público, Código Mariano, Los ricos van ganando, Señores contra ciudadanos en la España neofeudal, e unha última obra que seguramente desa obra nos vai a falar hoxe, escrita con Javier Pérez Royo, que leva por título La Constitución, la reforma inevitable. E non vou a decir nada máis, porque o que queira saber a súa obra e o seu currículum pode consultar en internet, e vos deixo con Antón Losada, que é o verdadeiro protagonista. Moitas gracias por estar aquí. Bueno, boas tardes, casi noites. Moitas gracias a UME por convidarme aquí ás contas de García Rodríguez, que é un sitio que eu estaba comentando agora. O compañero, le tenho especial cariño porque eu nací na Mariña, nací en Xove, e meu pai traballaba en aluminio, e durante un par de anos viñamos aquí de comprar o economato que había aquí nas Pontes, e claro, para un relo de Xove, como éramos miña irmá, meu irmán e máis eu, isto era o Corte Inglés. A conta de García Rodríguez era o Corte Inglés. Estaba tan afeito a ir á tenda, só había un detergente, só había un turrón, só había un... E chegabas aquí, todo estaba cheo de estanterías, e había todas as marcas que salían na televisión. Entón, como me decía hoxe miña nai, cando me dixen que viña ás Pontes, era o único viaxes en que non vos peleábamos os tres. Cando se atrasa un coche. E incluso recordo unha vez que, sobre todo recordo as veces que viñamos a facer compras antes das festas de Nadal, salíamos con unhas bolsas cheas de turrós, de todas as variedades, que claro, ali en Xove só había duro ou blanco. Chegabas aquí de chocolate, con pasas, non sei que, parecía todo exótico. E
chegamos unha bolsa de turros e a deixou meu pai non cargou o coche, quedou no aparcamento. Cando estábamos aí nese monumento á curva que é a carretera hasta Roupar, sí, auténtico monumento á curva, e cando estábamos na 14ª curva lle dice miña nada ao meu pai: metiche os turros. E meu pai garda un silencio prudente e dice miña nada: para. Tuvamos que volver outra vez a 18ª curva con a Pinarima, e ali estaba a bolsa dos turros no aparcamento. Bueno, a ver, nós estamos estes días, tanto Pere Arroyo como eu, presentando un libro que efectivamente se chama Constitución, a reforma inevitable, e que intenta reflexionar un pouco sobre o que nos está pasando e o que está pasando ahora no Estado español con un pouco de perspectiva e aloxándose un pouco desta batalla diaria na que estamos metidos. Entón, un pouco a nosa reflexión se centra en intentar determinar por que estamos onde estamos. E, sin adentrarles o libro, eu me gustaría facerles dúas ou tres reflexións que están máis desenvolvidas nese libro, pero que, bueno, nos poden axudar un pouco a entender onde estamos. Bueno, todas as constitucións teñen dous consensos que sustentan. O podemos chamar o consenso material, que é o que se reflicte no texto. Son os acordos puntuais, específicos, os que se chegan para redactar o artigo 28.3 ou o artigo 29.3, ou o que sea. E outro consenso que podemos chamar o consenso inmaterial, que é esos acordos que están e que se chegan a sustanciar entre quenes están redactando a Constitución e quenes a teñen a votar, pero que non acaban no texto, porque son consensos e acordos que teñen que ver con principios xerais, con filosofía a hora de resolver os problemas, con reglas sobre como chegar definitivamente a acordos. É o que se chama o consenso inmaterial, un consenso que non se acaba escribindo en ninguna parte, pero que é o que fai posible o consenso material, que é o texto que finalmente se aproba, primeiro nas Cortes e despois en un referendo. Un pouco que nos está pasando? Bueno, nos está pasando fundamentalmente que, ainda que o consenso material aguanta, e efectivamente que les din que a Constitución do 78 é un instrumento que foi útil para construir un Estado moderno, democrático, que fora capaz de suministrar bens e servicios básicos como son a sanidade, a educación ou as pensións, teñen razón. O problema non está tanto no texto articulado, senón que o problema está en que os consensos inmateriais que fixeron posible esa Constitución están rotos. E o que é peor, eu creo que non se poden reconstruir. Cales eran esos consensos? Bueno, primeiro, a vontade de chegar ao acordo. É dicir, redactar unha Constitución, redactar un texto básico que permita articular a convivencia, ten un prerequisito fundamental, que os actores ven por necesidade ou ven por convencimento, crean que é necesario chegar a un acordo. E que calquera solución que non implique un acordo é un desastre. Que foi o que realmente posibilitou a Constitución do 78, que era a sensación que tiña todo o mundo de que, como non chegamos a un acordo, ainda que sea un acordo malo, a alternativa é peor. Bueno, eso non é, esa circunstancia neste momento non se dá. Hai moitos actores convencidos de que mellor que non é, que a peor alternativa é que exista un acordo de reforma ou de cambio constitucional. E que, ademais, están conseguindo optimizar os seus resultados electorais e a súa posición política practicando precisamente o contrario á filosofía do acordo, que é a filosofía do desacordo. E o segundo consenso inmaterial que está roto e que creo que é moi difícil de constituir é que no ano 78 e nos anos previos había un consenso social bastante amplio hacia onde tiña que ir a cousa. Evidentemente non era un consenso, pero sí había unha sensación mayoritaria de que España necesitaba dotarse unha Constitución que nos permitira acceder a Europa, que recollera unha serie de dereitos políticos e civis básicos, que definira un Estado mínimamente social e
e con os dereitos económicos básicos, é dicir, había grandes discrepancias sobre como facelo, pero sí había un consenso bastante amplio da dirección. O debate era canto longe vamos ir nesa dirección. Se vamos a ir 20 km, pois seguir a metáfora esta das viaxes, se vamos a ir 30 km, ou vamos a ir 60 km. Ese era o debate. Por exemplo, no caso do modelo territorial, había un consenso, incluso na dereita, moi amplio, de que algo hai que facer con Cataluña e con Euskadi, e de paso tamén con Galicia. O debate era, que facemos? Facemos unha descentralización puramente administrativa, como defendía Fraga, facemos unha descentralización que sea administrativa e ademais teña unha componente simbólica, políticamente relevante, vamos hacia un Estado federal, ese era o debate. Ninguén decía, non só non vamos ir nesa dirección, sino que queremos ir na dirección contraria. Porque estaba claro que non se podía volver e se podía manter unha concepción unitaria e centralista do Estado. Claro, o problema é que ese consenso tamén está roto. En la que a nós nos gusta vernos como unha sociedade donde hai grandes consensos, España neste momento é un Estado, como os Estados que nos rodean, moi polarizado. Donde hai dous grandes grupos de modelos que compiten entre sí. Xa non é verdad que a gran maioría quere ir nunha dirección. Hai unha parte moi importante que quere ir nunha dirección, pero tamén hai outra parte moi importante que quere ir na dirección exactamente contraria. Hai propostas políticas e moitos ciudadanos que queren que se vamos a facer un cambio constitucional sexa para descentralizar máis, recoñecer a realidade plurinacional española, pero hai outra parte moi importante que dice que non, se vamos a facer unha reforma da Constitución é para recuperar competencia no Estado central, para recentralizar a educación, para recentralizar a sanidade. Entón, sin esos dos consensos inmateriales, é moi difícil atopar unha salida política ao que a situación que estamos vivindo. E estos son, digamos, os dous motivos que eu creo que explican a situación na que levamos encerrados desde 2015. Por un lado, a existencia de actores que creen que o conflicto é mellor que o acordo e que se vai ir bastante mellor co conflicto que co acordo. E segundo, que ese consenso social e político que generou o ambiente, o microclima que fixo posible o acordo do 78 desapareceu. Por qué? ¿Por qué estamos en esta situación? Bueno, estamos en esa situación fundamentalmente porque durante 30 anos temos estado pagando as consecuencias dun desequilibrio, dunha normalidade no noso sistema público. España é o único país do mundo, de Europa, donde a dereita solo tiña un representante político. Si tú miras a Francia, o caso inglés é diferente porque é un sistema mayoritario, se tú miras a Alemania, se tú miras a Italia, sempre había varios partidos competindo por representar o espacio da dereita. No caso de España, nos anos 90, o Partido Popular representa en régimen prácticamente de monopolio a dereita española. Iso que significa? Significa fundamentalmente que durante 30 anos tuvo algo que ningún dos outros xogadores, dos outros actores políticos tuvo, que é a capacidade de vetar calquer intento de reforma. Por qué? Porque se o Partido Popular, sencillamente os números non dan. Non dan. Cando se pregunta por que España é o único país de Europa que non reformou a súa Constitución nos últimos 30 anos, cando, por exemplo, Alemania a reformou nada máis e nada menos que 45 veces desde os anos 50. Pero que Francia a reformado casi 90 veces desde o final da Segunda Guerra Mundial. Nosotros aquí só fixemos dúas reformas moi pequenas, unha para axeitar o noso ordenamento xurídico a Maastricht, e outra, o famoso acordo para constitucionalizar o equilibrio presupuestario. Por que non? Porque aquí había unha normalidade, que era que había un actor que podía vetar calquer intento de reforma. E iso lle sirveu ao Partido Popular, primeiro, para vetar calquer intento de reforma, impedir calquer intento de reforma constitucional, e segundo, para convertirse no, apropiarse, convertirse no guardián da Constitución, e apropiarse
dos valores dunha Constitución que, por certo, a mitad do que era entonces a Alianza Popular non só non la votou, sino que pidió. Esa normalidade, esas singularidades, me parece moi forte a palabra normalidade, explica boa parte dos problemas que temos para, o que tuvemos, para ir facendo esas pequenas reformas que nos permitiran ir axustando un texto que se escribeu no ano 78 nas circunstancias do ano 78 para adaptarnos aos anos 90, para adaptarnos ao arranque do século XX, a integración do euro, a expansión que supuxo a Unión Europea nese momento e a gran crise que veu a partir do ano 2007. Esa, paradóxicamente, neste momento, é o único elemento que a mí me permite construir un certo optimismo. Esa singularidade, esa peculiaridade do sistema político español rompeuse. Unha das cousas que teñen cambiado moitas cousas nos últimos 10 anos, pero unhas cousas que teñen cambiado é que o Partido Popular xa non ten o monopolio da representación da derecha. E, tanto nas eleccións de 2015 como nas eleccións de 2017, e nas que veñen cando toquen, comprobaremos que efectivamente a dereita, por primeira vez en 30 anos, vai estar partida. Vai haber 2 ou incluso 3 partidos representando ese espacio político que chamamos de dereita. Iso que significa? Significa que por primeira vez en 30 anos se abre a oportunidade de reformar a Constitución. Porque ningún actor vai poder vetar a reforma que plantexan os outros actores. Se as enquisas van máis ou menos encaminadas, ao final hai un reparto entre, hai 4 partidos, digamos, que teñen posibilidades e se representan un pouco a gran maioría, ningún dos 4 vai poder vetar unha reforma constitucional. O sea, ningún vai, porque os números van dar siguiente. Se o Partido Popular decide quedarse fora dunha reforma constitucional, se vai poder facer unha reforma constitucional sin os votos do Partido Popular e cos votos do Ciudadanos. E por primeira vez, unha parte da dereita pode decidir entrar nun proceso de reforma constitucional, mientras que outra parte da dereita decide quedarse fora. E iso genera unha estructura de oportunidade que ata agora non tiñamos. E que ata agora era, digamos, o gran argumento, a gran explicación de por que non se facían reformas constitucionales en España. Iso quere decir que vai haber unha reforma constitucional na vindeira legislatura, evidentemente nesta non. Nesta non, porque estamos nun carrusel electoral que arrancou en Andalucía, despois veñen as municipais, xunto que as municipais veñen as europeas, as xerais xa veremos cando son, pero se explicite máis ou menos, ese vai ser o debate que vai a marcar esta legislatura. Si estamos dispostos ou non a volver a unha dinámica de acordo e, sobre todo, se estamos dispostos ou non a plantexar os diferentes modelos de reforma constitucional encima da mesa. Entonces, neste momento, a precondición estructural que tiña que darse para que haya unha reforma constitucional que ningún xogador, ningún actor poda vetar os intentos de reforma dos outros se dá, por primeira vez en 30 anos. Nin o Partido Popular, nin o PSOE, nin Ciudadanos, nin Podemos poden vetar un intento de reforma constitucional. E máis, se se opoñen frontalmente a ese intento de reforma, o risco é que se poden quedar fora. E pode ser unha reforma perfectamente legítima e que cumpra con requisitos das maiorías reforzadas que exixe a Constitución Española, que, como saben vostedes, son 3/5 partes do Congreso dos Diputados. Que nos falta? Nos faltan os 2 consensos inmateriais que fixeron posible a reforma constitucional. Neste momento é evidente que hai actores claramente instalados nunha estrategia de conflito. E non dá conta. Eso é especialmente evidente se ustedes miran a dereita. Igual que era evidente cando miraban a esquerda no ano 2015, esa dinámica de conflicto, de competición hasta o extremo, se trasladou paradóxicamente á dereita, mentre que a esquerda, despois de un par de fracasos, parece que vai aprendendo a cooperar un pouco máis. Neste momento temos, evidentemente, un campeonato aberto na dereita para ver quen conflictúa máis e quen se pelexa máis, quen se opón máis frontalmente a cualquier intento de cambio, reforma, diálogo, negociación, da igual, todo eso. Cal é, digamos, o racional que é o que podemos esperar? Bueno, que eso se manteña, sea parte dunha estrategia electoral e que os resultados electorais acaben decantando unha dereita que efectivamente se instalará neso e será no a todo
de oposición frontal ao que veña, e outra dereita que optará, bueno, pues, para hacer unha oposición pues, máis, digamos, máis estratégica, donde non a todo non, si a todo tampouco, pero si somos capaces de chegar a acordos. A dúbida é cal vai acabar en cada lado. Non todo o mundo cree que o PP vai acabar instalado na oposición frontal e Ciudadanos vai ser a oposición razonable. Eu son dos que creo que vai ser ao revés. Que a oposición razonable vai facer o PP e a oposición frontal vai acabar facendo Ciudadanos, por dúas razóns. Primeiro, porque o Partido Popular é un partido que gobernou este país e sabe o que significa gobernar o país. E segundo, o Partido Popular ten estructura territorial, cosa que Ciudadanos non ten. Entón, moitas das cosas que ofrece que implica facer unha oposición frontal a calquera intento de reforma exixe non ter unha estructura territorial. Ciudadanos se pode permitir decir que hai que recentrar a sanidade, por qué? Porque non goberna ninguna comunidade autónoma. O Partido Popular non. E ya Feijóo agora que hai que recentralizar a sanidade da educación. A ver que che digo. Eu creo que iso é puramente coyuntural. Ten que ver co ciclo electoral, ten que ver coa celebración de eleccións. Despois das próximas eleccións xerais se decantará un escenario donde os diferentes actores van a ter que elegir se cooperar ou conflictuar. Eu creo que ao final vai haber unha maioría que vai elegir cooperar, porque non podemos estar votando hasta o día de final. Estos resultados van a estar e van a ser así durante unha larga temporada. Vai ser moi difícil que un partido en España na próxima década volva a subir os 130 diputados. Entón, o aprendemos a gobernar así, ou estamos aprendendo. O que me parece máis complicado é que se volva a dar o segundo consenso. O consenso inmaterial. Que significaba que, bueno, temos claro onde queremos ir, todos queremos ir hacia Vigo, facer un xogo de palabras, ¿no? O debate é se vamos en tren, se vamos en coche, se vamos parando a comer nos sitios donde se come ben, ou se vamos a toda velocidade. E aí é onde ese é outro dos grandes cambios e das grandes novedades, ¿no? Que por primeira vez en moitos anos hai dúas direccións polas que tirar. Durante moitísimos anos, cando se falaba de reforma constitucional, cal era? Todos entendíamos ou sobreentendíamos que era para facer máis, para descentralizar máis, para reforzar os dereitos económicos e sociais, para blindar as pensións, para introducir os dereitos de segunda xeración, os dereitos, todo o que tiña que ver ca dependencia e todo o que ten que ver cos dereitos digitais, os dereitos de terceira xeración. Eso, digamos, era parte dun sobreentendido no que todos, máis ou menos, acreditábamos, ¿no? Cal é a novedade? Que por primeira vez hai dos proxectos, ou dos grandes tipos de proxectos, os que siguen ofrecendo máis e los que ofrecen menos. Hai dúas direccións activadas. Por un lado está o que pode representar o nacionalismo catalán, o nacionalismo vasco, Podemos, o PSOE, depende do día, ofrecendo máis recoñecemento da plurinacionalidade española, o Estado español, máis descentralización política e administrativa, introducir os dereitos económicos e sociais de segunda xeración, blindar as pensións, todo o que ten que ver ca dependencia, reforzar, por así decirlo, a parte dos dereitos económicos e sociais da Constitución do 78, pero bueno, encima da mesa hai outras ofertas que representan moi claramente Ciudadanos e en menor medida o PP, que ofertas menos. Non, se vamos a abrir unha reforma constitucional é para ordenar estos Estados autonómicos. E ordenar os Estados autonómicos, que significa? Significa que o Estado central recupere a capacidade de control e la superioridade jerárquica. Entonces vamos a poner orden en la educación, vamos a poner orden en la sanidad, vamos a poner orden en las políticas fiscales. No es más descentralización, no es más reconocimiento nacional, no, es menos. No solo no vamos a admitir que España es un Estado plurinacional, sino que vamos a reforzar el concepto de soberanía nacional. Y es más, vamos a constitucionalizar la persecución penal de cualquiera que desafíe ese concepto de soberanía nacional. Y nos derechos económicos y sociales, a proposta tamén é menos. Non só non vamos a blindar as pensiones, non só non vamos a recoller os dereitos da dependencia, ni vamos a incluir
novos dereitos digitais. Non. Vamos a rebaixar ainda máis o contido xa de por sí bastante débil, bastante voluntarista, da Constitución do 78 nos dereitos económicos e sociais. E vamos a constitucionalizar ainda con máis forza o equilibrio orzamentario, o principio de que lo primero es pagar la deuda e despois financiar os servicios, etcétera, etcétera. E ese vai ser o debate que se vai a plantear nesta legislatura e na próxima campaña electoral. Hacia onde quere ir o Estado? Hacia onde quere ir os que chamamos os españoles? Más ou menos? A maneira que vai a ter a sociedade española e o Estado español de responder aos retos da modernización postindustrial e da globalización, cal vai ser? Vamos a refuxiarnos nunha concepción decimonónica do Estado-nación, vamos a reforzar a identidade nacional, a idea de que somos un Estado, temos capacidade ainda para vixiar as nosas fronteiras, para decidir quen entra e quen sale. Vamos a reforzar a estrutura xerarquizada do Estado para que non poda haber competencia incluso entre as diferentes comunidades autónomas, ou vamos a ir a unha estrutura moito máis plana, moito máis descentralizada, que nos permita, ademais, que cada vez máis cosas efectivamente se decidan ou ben as comunidades autónomas no ámbito regional e local, ou ben en Europa, que é o futuro que nos espera en Europa. E esa é unha das grandes novedades que nos afrontamos neste momento, que por primeira vez en 30 anos explícitamente hai encima da mesa un proxecto que a oferta es mejor. E esa vai ser a decisión que vamos a ter que tomar nas vindeiras eleccións. Se a aposta é por máis recoñecemento nacional, ir a unha nova definición da soberanía popular que permita integrar aquelas comunidades que se queren ver recoñecidas como nacións, que iso vai acompañado, ademais, dunha descentralización política e administrativa aínda máis potente e que se traduce, ademais, nunha reconfiguración do diseño do Estado español, de forma que, efectivamente, empecemos a introducir elementos federalizantes, que o Senado sea, efectivamente, unha Cámara de Representación Territorial, que o Estado, por exemplo, perda as maiorías reforzadas que teñen todos os organismos de cooperación. Estamos dispostos, por exemplo, a ser como Estados Unidos, onde as constitucións que aproban os diferentes estados non son ratificadas polo Congreso Federal, nunca. Pero que as constitucións dos lánderes alemáns tampouco son ratificadas polo Parlamento Federal. Como sucede aquí, que introduce un elemento de xerarquización. Ou a aposta vai ser a contraria. Vamos a eliminar calquer tipo de recoñecemento simbólico, vamos a eliminar calquer tipo de recoñecemento nacional, vamos a reforzar o concepto de soberanía nacional, na idea de España, Estado, Nación, vamos a proceder a unha recentralización das competencias en materia de servicios sociais, en materia de educación, en materia de sanidade, vamos a quitar de contido, vamos a rebaixar ainda máis o contido económico e social, e incluso plantearnos se efectivamente España va a seguir siendo un Estado, como dice a Constitución del 78, social y democrático del derecho. Eso se va a cuestionar. Y seguramente aparecerán proyectos que pretenden quitar la palabra social, para dejarlo un Estado democrático de derecho, que la concepción liberal pura y dura. Somos un Estado democrático, liberal, pero no somos un Estado social. La economía no está intervenida y el papel que tiene o Estado na economía é relativo. Que é a traducción da ruptura dun dos grandes consensos inmateriais, e vosotros eu vou rematando para que me podan preguntar o que queiran, que sustentou a Constitución do 78. Que para a dereita española a Constitución do 78 era un punto de chegada. E para os nacionalismos e para unha parte da esquerda era un punto de partida. A dereita sempre tuvo claro que, bueno, o 78 é o máis. E unha parte do nacionalismo, unha parte da esquerda, tuvo claro que, bueno, é o que temos que aceptar neste momento, nas condicións que se daban no ano 78, que era un punto de partida. Cando España consolide a súa democracia, consolide a súa integración en Europa, xa unha democracia europea avanzada e consolidada,
podemos reabrir diferentes demandas. Que descubrimos a partir, especialmente da segunda legislatura de José María Aznar? Que é a origen de todos os nosos males neste mundo. A origen dos nosos males non hai que buscar nin en Euskadi, ni en Cataluña. A origen dos nosos males hai que buscarlo na segunda legislatura de Aznar, que cando a dereita explicita por primeira vez con claridad que el 78 es un punto de llegada y que no se puede avanzar más y que si vai a haber algún tipo de reforma es para volver atrás. Y eso que quebra los grandes consensos en materias que sustentó a Constitución do 78. Ese sobreentendido de que no momento que se pudera reabrir o debate sobre a forma de Estado, somos unha república, somos unha monarquía, sobre o modelo territorial, somos un Estado nacional, somos un Estado plurinacional, se podría reabrir. A finales dos anos 90 se deron as condicións para reabrir e se quixo reabrir. Cal foi a resposta? Non. Os primeiros que levaron o no foron os vascos, que foron polo libro previsto pola Constitución. Elaboraron un proxecto de estatuto, aprobaron no seu Parlamento, chegaron ao Congreso Español e o Congreso Español lo tumbaron. Non houve ni negociación, contrariamente ao que prevé a Constitución. A Constitución prevé que as reformas estatutarias sean fruto dun proceso de negociación. No caso vasco non houve ni negociación. Houve unha sesión, non sei se recordarán, de 42 días, de discursos, e non. E os barcos se volveron, pero deixando claro que en algún momento volverán. Pero co caso catalán aí é máis grave. Porque o caso catalán certifica que non só é no, sino que además, si por algún accidente consigue pasar unha reforma que supere, que trascienda al régimen de 78, la tumbaremos igualmente. Que foi o que pasou no caso catalán. No caso catalán, os catalanes tamén foron por un libro para reformar o seu estatuto. Aprobaron no Parlamento, foron ao Congreso Español, aceptaron rebaixas moi significativas do primeiro proxecto para que fora aprobado no Congreso Español, aprobaron un referéndum e cando estaba aprobado o referéndum, pum, de outro lado constitucional e lle tumbou. E lle volveu a reportar outra vez. Co cal é a oferta que lle podes facer agora a Cataluña? Vamos a reiniciar o proceso. Para qué? Porque ao final aproba un estatuto, o negocio contigo, o aproba un referéndum e veñan os magistrados que ninguén sabe moi ben quen os elixe, nin por que están aí, e os rebaixen unilateralmente. Porque ese é o problema que temos neste momento. Non é tanto que o texto do 78 se teña anticuado, é que actores significativos que pactaron ese texto xa non confían na vontade política dos outros. E cando se produce unha quebra de confianza desas dimensións, é imposible chegar a ningún tipo de acordo. Por qué? Porque a maior parte dos actores parten da base de que os acordos os que poden chegar contigo neste momento van a ser rotos mañana ou pasado. E iso que temos que reconstruir un pouco entre todos, esperemos na primeira legislatura. Nada máis, moitas gracias. Hai unha segunda peza, o que pasa que cando me invitaron, un pouco me pediron dentro da organización que insistira máis no aspecto do debate territorial, como se articulan os diferentes poderes, tanto a nivel de campo, pero hai un segundo elemento que ten actuado como veto, como bloqueo da reforma constitucional, que ten acabado de conocer vostedes, ten que ver con monarquía, a forma do Estado, que é un debate que no 78 non se planteou. De feito, se ustedes repasan como se diseñou, pactou e negociou a Constitución do 78, a monarquía estaba antes do pacto constitucional. Nunca se debateu. Un pouco a lógica da historia, a monarquía é la que hace posible la democracia. Cantas veces hemos oído Juan Carlos I trajo la democracia a España. Trajo la democracia a España y la alta velocidad a la Meca. Cosas de dos grandes... Entonces, a monarquía estaba fora do pacto constitucional. Era previa ao pacto constitucional. Non se discute. Non se discute. Por exemplo, cando abdicou Juan Carlos I, llevas as tertulias e todo o mundo, non é unha lei que regula a monarquía, sorprendidísimos todos. Como que?
Vaya descuido, nos hemos olvidado. Pues en 30 años no hemos tenido tiempo para hacerlo. Es que no se puede hacer. La monarquía está fuera del control democrático y del control, pues es previa al pacto constitucional. De feito, se recorda, cando se empezou a falar da lei de transparencia, hubo un debate no Congreso dos Diputados sobre si la Casa Real debía estar sometida ou non a lei de transparencia, non sei se se recorda. E a dereita defendeu que, por Dios, como vamos a controlar as contas de su majestad? Entonces, un dos bloqueos que tiene a reforma constitucional é precisamente a sensación, a percepción, porque a monarquía non é só unha forma de Estado, é unha forma de sociedade, é unha forma de distribuir o poder e unha forma de legitimidade, de legitimar a posesión da riqueza. Boa parte das grandes fortunas españolas, o seu origen, está na propia institución monárquica. Si mañana hay una república, no se vamos a poner a preguntar de dónde viene todo, de todos estos palacios, de estos, de dónde salen. Pero esa é unha parte de eso. Unha das topes que impideu que España reformara a súa Constitución foi a posición de veto da dereita e dos, a percepción por parte das élites económicas e políticas de que no momento que empecemos a falar en serio de reformar a Constitución va a salir luego da monarquía, que non pudo salir en 78. E iso significa, primeiro, replantear a distribución do poder e o modelo de sociedade que é España. Punto 2. Significa ir contra un relato que se construiu durante o franquismo e despois se continuou na transición, donde, digamos, había como dúas lógicas, ¿no? Monarquía igual a democracia, monarquía igual a estabilidade, igual a democracia, igual a paz, república igual a inestabilidade, igual a conflicto, igual a guerra. Eso significa ir contra esa lógica que moitos nos teñen inducido desde pequeninos, que es la monarquía, la democracia, y la república es el caos. De feito, cada vez que escoito a Felipe VI defender e ler tan ardorosamente a Constitución, non podo pensar, non deixo de pensar que tienes un tipo defendendo o seu posto de trabajo. Porque é moi consciente de que o seu posto de trabajo depende del texto do 78. Que se o texto do 78 se abre, se a reforma se abre, se vai a plantear a cuestión da forma do Estado. Por que? Por dúas razóns. Primeira, porque é un tema generacional. Eu teño unha filla de 17 anos, que non é especialmente radicada, que se criou con as princesas Disney, e que non entiende o esto da monarquía. E que non lle cuadra. Non lle cuadra que hai unha sucesión hereditaria do poder se todos somos iguales. E, de feito, xa son 13 universidades as que van ter referendos sobre a monarquía. 13 universidades. E, a xente que non viveu a transición, que ten 20 anos, a monarquía non o entende. E dos, é que xa non cumpre unha función. É dicir, as institucións sobreviven cando son capaces de cumplir, cando aportan algo. O problema que ten a monarquía é que deixou de aportar. É verdad que a monarquía, sobre todo nos anos 90, aportou estabilidade. Pero a partir da entrada do novo século empezou a aportar todo o contrario. Se convirteu nunha das grandes fontes de inestabilidade no sistema. Primeiro, a corrupción, no caso Urdangarín. Segundo, o momento da abdicación, que foi un dos grandes momentos de vacío de poder institucional. E terceiro, o error histórico que cometeu Felipe VI no discurso de octubre, que foi cando abandonou o papel de símbolo. Los símbolos non hablan. Entón, eu creo que se están dando as condicións para que si se plantea, e, bueno, eu creo, a cosa é tan obvia, tan evidente, que incluso Podemos, que Néstor tuvo un discurso extremadamente hipócrita e que xogou sempre oportunísticamente co tema da república e monarquía, como o PSOE, igual. Un dos grandes problemas que temos en España é que a esquerda nunca tuvo valor e a coraxe de asumir frontalmente o discurso republicano. Por qué? Porque, joder, non está claro si tiene coste ou non. E vivimos un pouco na idea de que, bueno, la monarquía más o menos está aceptada. Si está tan aceptada que el FIS lleva 5 años sin preguntar por ella. Non vai a ser que falar que non.
Entonces, si te fijas ahora mismo, Podemos está decantando. ¿Por qué? Porque, bueno, Iglesias e compañías son listos e captan que efectivamente é o momento. E que efectivamente a xente máis nova e a xente que non me ve a transición non le ve sentido. Primeiro, encaixa a marca democrática. E que é así? Encaixa a marca democrática. E segundo, qual é a función? Bueno, a xusticia é un problema máis complicado. A justicia tenemos dos problemas. Uno, que es el único poder del Estado que no ha hecho la transición. Y las cosas hay que decirlas como son. El Poder Judicial en España no pasó por la transición. O sea, la democratización del Poder Judicial en España es puramente formal. Os xuíces se siguen seleccionando igual e os xuíces siguen saindo básicamente das mesmas élites que se formaron os xuíces para 20 anos, para 30 anos, para 40 anos, para 50 anos. Es decir, de feito, empezó a pensar que hai xulgados que son claramente hereditarios. E segundo, que efectivamente temos un problema pero un problema de dependencia do poder político que non ten que ver co sistema de elección. O sistema de elección que temos en España é o sistema de elección que teñen os países de la Unión. En ningún país del mundo se deja a los jueces que se elijan a sí mismos y que se gobiernen a sí mismos. Esa es la cosa más antidemocrática que hay. Lo normal es que sean elegidos por poder legislativo, donde está representada la soberanía nacional. Y yo creo que sean elegidos por los no representantes, porque cuando mis representantes los voto yo. Las asociaciones de jueces se votan ellos a sí mismos, ¿no? Bueno, porque efectivamente hai un grado de politización da justicia, pero, insisto, a politización non ven de fora. Non é que o poder político politice a justicia, non. É que a justicia, efectivamente, non está moi politizada. É que é moi de derecha. Porque, decir, la justicia está politizada. Como eso sería verdad si efectivamente houbera unha gran confrontación entre a derecha e a esquerda na justicia española. Pero non é verdad. A justicia española é moi de derecha. Por qué? Porque la transición non pasou ainda por la justicia española. E non ten máis que ver as sagas familiares que respaldan Díaz Picazo, que saltou a fama, a tua familia, eu creo que teñen ali un chalé xa no Supremo. Eu xa fa moito tempo que non me dedico ao tema xurídico, pero hai un mecanismo de reforma non se pode tocar. Porque se tocas o mecanismo de reforma vicias todo o proceso de reforma. Sí, efectivamente. E cada primeira a cuestión que plantea, eu estou de acordo con o que dice, decir, o problema non é o sistema de elección. Eu quero que os vocais do Consello do Poder Judicial sean elegidos polo Congreso e polo Senado. Todos. Non quero o sistema mixto. Porque se algo temos aprendido nos últimos 30 anos é que hai algo peor que o partidismo dos partidos, que o partidismo das asociacións judiciais. Se hai que escoller entre partidismo, eu prefiro escoller o partidismo no que o meu povo votar e elegir os meus partidistas. Eu creo que o problema non é tanto o sistema de elección, sino efectivamente o que usted apunta. Como escenificamos eso? Entón, oiga, ustedes pacten quenes van ser os vocais do Poder Judicial e que os vocais elixan o presidente. Non lle poñan vostedes pacten quenes van ser os vocais do Poder Judicial, pero oiga, que se sometan ao sistema de audiencias como hai nos Estados Unidos, que ten moitos defectos, pero eso é que temos que aprender deles, donde teñen que ir os vocales a defender a súa trayectoria personal e profesional. E teñen que pasar por uns sistemas de control e de selección durísimos. Non como aquí, que van, están ali de minutos, jajajiji, e se van. Non. A mí non me preocupa que seamos partidos os que pactan os vocais. O que me preocupa é que ese pacto despois non teñan que defendelo públicamente nas comisións correspondentes. Designamos a este señor por qué? Ou a esta señora. Por esto, por esto, por esto e por esto. E que alguén les pode decir, pero es que esos méritos que usted pone encima da mesa non son suficientes. Por qué? Por esto, por esto, por esto e por esto. Entón, o problema non é o sistema de elección. E a justicia en España está politizada porque os xuíces lles convén. Porque se hai algo en España que está blindado é un xuíz. Os xuíces en España non son independentes porque non queren. O que non é independente é porque quere facer carreira. É que é así. Os xuíces en España están blindados. Son unha auténtica casta privilegiada, sempre que se fala dos aforamentos. En España hai non sei quantos miles de aforados. Joder, 80% xuíces e fiscais. Que eso sí que están blindados. Entón, se non son independentes, porque non lles dan gana, porque queren facer carreira política.
porque queren facer carreira na Suiza, porque saben que ese é o camiño máis rápido para chegar ao Supremo, para chegar ao Consello Xeral do Poder Judicial. E esa é a razón da politización da justicia, non o sistema de elección. O que si tamén, coincido con vostede, que o sistema de elección hai que escenificarlo, porque senón, efectivamente, parece que a votación de vocais legítimamente elegidos por o órgano onde está representada a soberanía popular se ha convertido efectivamente en un trapeche. Non acordo que non se sabe moi ben nin quen lo adoptou, nin donde se adoptou. É que a mitad de Cataluña se quere ir. Non, pero cando falo da mitad de Cataluña falo da mitad da xente que traballadora, da mitad dos estudiantes e da mitad dos empresarios e do poder económico. Se queren ir. É que non o acabamos de entender. Non é ningún suflé, nin está en flan, non. É unha resposta primeiro a sensación de que, sobre todo, eu volvo mismo, a segunda legislatura de andar. Na segunda legislatura de andar nos convertimos en un pim-pam, os vascos e nosotros. E segundo, sobre todo, unha reacción ante o tema do estatuto. O tema do estatuto non é tanto, es que o que dice, non, se al final a sentencia del Supremo, do Constitucional non foi para tanto, pero es que non se trata del contenido de la sentencia, se trata de que usted se ha cargado la confianza. Es decir, moitos catalán dixeron, bueno, vamos polo rico, non? Presentamos o proxecto de reforma, nos ponemos de acuerdo, isto que se les dice ahora. No, lo primero que tienen que hacer los catalanes es ponerse de acuerdo entre ellos. Coño, si ya se pusieron. Pero a usted no le gustó cómo se pusieron de acuerdo. Entonces se pusieron de acuerdo, pactaron una reforma, fueron ao Congreso, no Congreso tuvieron que escoitar a Alfonso Guerra decir aquello de le vamos a hacer un cepillado al estatuto. Y le hicieron un cepillado, se tragaron el cepillado, convocaron un referéndum, aprobaron un referéndum, y cuando xa pensaban tal, chega o Tribunal Constitucional, que non debía estar aí, un Tribunal Constitucional que xa non estaba no seu mandato natural e que estaba sin renovar, porque el Partido Popular non quería renovarlo e perder la mayoría en ese Tribunal Constitucional, e se tumbaba unha parte do estatuto. Entón, os catalanes, bueno, que non hai nada que facer. Aquí non pintamos nada, non temos nada que facer aquí, porque incluso cando nos portamos ben e seguimos as normas e reformamos de acordo como nos dicen, nos rompen o... E iso que está pasando neste momento en Cataluña, que non se queren entender, se queren ir. É dicir, calquera que viase a Cataluña o ve. Eu acabo de chegar, estamos aí presentando o libro. Aí, iso que se chama a desconexión, é verdade. Pero é unha desconexión non política, é unha desconexión afectiva, sentimental. Eu non tengo nada que ver con isto. Pero esa é a gravedade, porque dice, por exemplo, cando Pedro Sánchez dice, non, queremos votar, pero votar máis autogobierno. Bueno, primeiro de entrada vas ter que convencer a millóns de cataláns que se van a decir, eso ya lo hicimos, ya votamos máis autogobierno e non lo tumbaron, cuando ya lo habíamos votado. Entonces, ahora que me está ofreciendo exactamente, que reiniciemos todo o proceso, volvamos a negociar, volvamos a pactar un estatuto, volvamos a aceptar que nos lo rebajen en Madrid, volvamos a votar un referéndum e venga outro Tribunal Constitucional e nos tumbe 14 artículos. Non. Vostede faría, eu non. Me engané unha vez, pero non. Entón, eu que quero irme. Claro, quero irme. Porque, además, calquera que coñece un pouco como está neste momento a toma de decisións, sabe que pasar por Madrid para ter voz en Europa é un atraso. Pero que no caso galego igual. Eu, xa nos meus anos máis novo, cando era máis novo, nos quedamos de viejo, pero bueno, xa era máis novo, tinha máis pelo, me dediqué moito ao tema da política da pesca. Para nosotros, pasar por Madrid para defender as nosas posicións de pesca en Europa é un atraso. É un retraso brutal. Por que? Porque para nosotros a pesca é moi importante, é o 4% do noso PIB. Dá traballo moito dixer, para España, non? Para España a pesca non é nada. E xa fa moito tempo os catalás teñen lobbies en Bruselas e saben onde ir. Isto de ir a Madrid é un atraso. Se encima non hai conexión emocional e se encima non hai confianza política, es que se queren ir. E que hai 2 millóns e pico de catalás que se queren ir. E eu creo que, bom, son algo máis dos 2 millóns e pico. Estou vetado. Aparte, eu outro día descubrí que non só estou vetado
para salir nos medios, esto eu vou a contar porque non me resisto a contar. Estou vetado para salir nos medios galegos, pero tamén estou vetado para salir desde aquí nos medios non galegos, porque intentei entrar en Radio Euskadi da Radio Galega e non me deixaron entrar, me expulsaron do edificio. Pois mira, a nivel xurídico, eu creo que o xuicio vamos a pasar unha vergonza internacional monumental. E a imaxe do Estado español vai a quedar tocada dunha maneira que eu creo que non nos damos conta do retroceso que está tendo a imaxe internacional de España nos últimos 5 ou 6 anos. Eu creo bastante, teño moitos colegas académicos fora, teño unha relación con eles, intentas explicar o que está pasando aquí e non entendo. E o único que ve é que hai xente que quere votar e non se fez. Además, cando van a votar se les pega. Entón, o xuicio eu creo que vai ser delirante. O sea, desde o punto de vista xurídico vai ser delirante. Entre outras cosas, non deixa de ser curioso que a Fiscalía intente probar un delito de rebelión sin chamar como testigo ni a un solo miembro del gobierno frente al que se rebelaron. Que é unha cosa que a mí me parece máis chiripitifláutica. É dicir, o sea, usted senta con os tipos no banquillo acusados de rebelión e non trae a nadie del gobierno contra el que se rebelaron para que testifique efectivamente se rebelaron. E vostedes se preguntan, e por que non le va a testificar a ningún ministro? Porque se le va a ministro ou le va a Rajoy, le van a decir que non hubo rebelión. Por que? Porque foi o que nos dixeron, non vos acordar. Non hubo ni referéndum. Ni referéndum. Entón, xurídicamente, eu creo que vai ser un espectáculo bochornoso. Eu teño un certo grado de confianza en que ao final os magistrados que se van a sentar nesa sala, nese tribunal, e sobre todo ahora que parece que sale Marchena, e entra un presidente, digamos, máis razonable, menos escolado a la derecha, e parece que vai entrar unha das magistradas que vai entrar nova, que é unha concepción máis progresista do dereito penal, eu creo que ao final vai ser unha sentencia que dudo moito que, por decirlo de unha maneira, eu non estou convencido que acaben condenados por rebelión, mas confío que non acaben condenados por rebelión. Pero creo que xurídicamente vai ser un espectáculo dantesco. Dantesco. E tocar ao Poder Judicial Español e a imaxe internacional de España vai salir moi tocada. Moi tocada. E non nos damos conta da gravedade do que está pasando. Despois, as outras cuestiones que me planteabas, que era o tema... A nivel político, eu creo que vai a depender dos resultados electorais. Vamos a ver. O nacionalismo e o independentismo catalán neste momento ten un problema que leva arrastrando nos últimos 5 ou 6 anos, que hai unha loita enorme, brutal pola supremacía nese espacio. Es que a republicana, que se las prometía moi felices, viendo como se unía PDeCAT e Convergencia e tal, de repente se encontrou en diciembre que a sorpresa Puigdemont, que non contaba con eso. Entón, efectivamente, bueno, hai unha loita aí que eu creo que vai a marcar o futuro, porque esa loita no fondo responde a un conflito estratégico. Hai dúas posicións neste momento no independentismo catalán, é moi fácil de ver, ¿no? Os que siguen pensando, foi dicir que estou censurado en Galicia e me deu un calambrazo, os que siguen pensando que a única maneira de conseguir algo é forzar o conflito e seguir pola vía unilateral, que basicamente Puigdemont e a Crida e unha parte do PDeCAT, e a outra parte que creo, bueno, pues ya non dá máis, a vía unilateral ya non podemos. Entón, o que ten sentido neste momento é, sin renunciar aos nosos objetivos, volver á acción institucional e seguir facendo políticas ou cousas institucionales. Non está claro cal das duas estrategias se vai a impor. Depende. Se se impón a primeira e os resultados, sobre todo nos municipais, se dan a razón a Puigdemont, a sanidade política se complica. Se os resultados se dan a razón a Esquerra Republicana e que representan neste momento os Junqueras, é evidente que se dá un espacio para negociar e pactar. Un Oriol Junqueras que además vai a salir moi reforzado do xuicio. Porque ao final, a que va a estar allí, a que le piden 25 años, é a él. Desde neste momento, a única consecuencia positiva, e quero que se entenda isto, que tuvo o escrito da Fiscalía é que neste momento o referente moral do independentismo xa non é Puigdemont. O referente moral do independentismo é Junqueras. E non hai Puigdemont a dar elecciones de lo que hai que hacer desde Waterloo. Mientras el outro está allí en Lledoners, pero exposto a 25 anos.
Entonces, claro, depende, entonces, lo que quiero decir, depende tamén de que oferta gana España. É dicir, se ao final vamos a un goberno que PP Ciudadanos, salida política, xa te digo eu. Se ao final vamos a un goberno que PSOE Podemos, que a necesidade de contar os nacionalistas, a necesidade de contar con apoios nacionalistas, non creo que se abre un espacio de entendimiento político e negociación donde pode entrar unha parte da dereita, vamos, non clarísimo. Pero é que iso vamos a decidir os nosos votos no ano que entra. Vamos a decidir primeiro nas municipales, que se van a ver nesta clave, especialmente en Cataluña, e vamos a decidir eso, ¿no? Es que intuyo, creo que pode ser despois do verano, porque non creo que aguante moito máis a situación, sobre todo se non hai orzamento. Entón, por contestar a tua pregunta, eu sí creo que hai posibilidade de salida política. Despois, a nivel social, eso sí me parece un instrumento bastante máis complicado. Iso é unha batalla que está perdida. É dicir, o futuro en Cataluña é así, é dicir, cada año va a haber máis votantes independentistas e menos votantes non independentistas. É que un relevo xeracional. E o certo é que nos novos votantes ganan por goleada. E iso xa non é reconstruído. É xente que xa desde o primeiro día que vota non sinte nada por eso que se chama España. É imposible. Entón, teria que inventar unha conexión que nunca existeu. E dirá, neste momento hai ainda moitos votantes que si tuveron esa conexión se pode reconstruir de alguma maneira. Pode haber xestos, en fin, moita maneira, non? Porque cada ano que pasa entran votantes de 18, 19 que nunca han tenido esa conexión. E que máis, construíron a súa identidade política sobre esa non conexión. E eu creo que iso é imparable. Non sei se o verán, pero é imparable. E Cataluña está fora. Se trata de decidir como, cuándo e onde, porque xa está fora. É como da monarquía. Entendo? Pero que Euskadi xa está. Non, Galicia non. Galicia de momento non. Pero, como sigan cerrando a Alcoa e tal, non sei como acabará a cosa. A ver, si usted quere ir a unha reforma constitucional donde hai un recoñecemento da realidade plurinacional e hai un recoñecemento de que España é un estado onde hai comunidades que queren constituirse como nacións e se lles quere dar recoñecemento, o Senado é unha peza imprescindible. Ten que haber, digamos, dúas cámaras, unha onde este representada a soberanía popular, onde se representen ciudadanos, xurídicamente, é unha cosa imposible, que sería o Congreso, e ten que haber outra cámara donde se representen os territorios que se queran definir como ciudadanos. Pero, claro, que ese é o problema que temos. Iso que se dice, no, es que el Estado de las Autonomías es un Estado casi federal. No, es lo menos federal que hai. ¿Por qué? Porque o Estado federal exige mecanismos de coordinación, cosa que en España non existen. Es decir, os Estados de Autonomías é un Estado xerarquizado, con unha enorme descentralización administrativa. Iso é verdad, pero al final, a última palabra, ¿quién la tiene siempre? El Estado central. Tú vas a Comisión de Política Fiscal, el Estado tiene el 51% de los votos. Tú da igual. Nun Estado federal, eso non é así. Todos, vamos a ver un reparto equilibrado do poder, e ao final, para sacar de dentro unha decisión, necesitas sumar máis votos que outras posicións. Entón, no caso do Senado, eu estou de acordo que, efectivamente, neste momento non cumpre ninguna función, máis que servilla a estrategia de oposición do Partido Popular, pero, si alguén quere facer unha oferta de diseño dunha España do século XXI donde haya recoñecemento nacional e recoñecemento a pluralidade nacional, eso que chamamos España, que hai nacións dentro de España, o Senado é unha peza fundamental. Fundamental. Bueno, pero eso xa nos levaría a outro debate. É dicir, habría que asustar efectivamente como se elixen esos senadores, donde se elixen, a quen representan, porque esa é outra cosa que temos que aceptar, é dicir, Murcia non quere ser nación, por lo menos que os hai. Entón, se non quere ser nación, a mí me parece moi bien que quere ser nación, pero yo sí. A mí déjeme ser nación. No, que tenemos que ser todos iguales. No, ¿por qué? Porque no queremos ser todos iguales. Murcia quiere ser española y yo no quiero ser española, yo quiero ser galego.
pues déjenme serlo. Entonces, o Senado como está ahora mismo, eso que decir, que esa de otra cosa, nunca se preguntaron, si todo el mundo está de acuerdo que se reforma o Senado, ¿por qué coño no se reformó en 30 años? Porque reformar el Senado significa tocar la esencia del Estado. Que, oye, no, vamos a convertirlo en una verdadera Cámara de Representación Territorial. Ay, amigo. Pero si convertimos en una Cámara de Representación Territorial, ¿qué significa? Significa que Cataluña, Galicia y Euskadi tienen que tener más senadores que los demás. ¿Por qué? Porque son territorios propios, con identidad nacional. Pero, claro, si construyes un Senado que se rige por los mismos principios que o Congreso, perde esa capacidad. A dereita, yo creo que a expresión clave, a dixo Aznar na segunda legislatura, que é sin complejo. É dicir, a dereita sale no 78, é consciente que efectivamente xa non ten continuidade o régimen franquista, que é necesario asumir esa nova realidade plural, autonomista, Estado Social e Democrático de Dereito, e durante prácticamente 2 décadas, digamos, somatiza o seu discurso a ese discurso constitucional. Se refuxia nisso. Conforme consolida a súa posición de monopolio da representación da dereita, e sobre todo de petar que a lei de reforma, a dereita e o Partido Popular descubren unha cosa, porque nos podemos quedar con esto. Que los que podemos empezar a decir qué significa democracia, qué significa constitucionalismo, qué significa igualdad entre los españoles, qué significa solidaridad, somos nosotros, no la izquierda, somos nosotros. Y fan. Incompletos, efectivamente, que esa palabra. Y emerge, efectivamente, un discurso que non é... Porque o que vostede plantea era a desintegración dun imperio colonial. Pero claro, digamos, outro tipo de debate, outro tipo de plantexamento. Era a desaparición das colonias, entón se chamaba o Imperio Español. No, pero este é un debate diferente, que o debate é que es España. E a resposta que está dando a dereita, por primeira vez, sin complejos e sin ter, digamos, que justificar después, España es un Estado-nación. Y aquí solo hay una nación, que es la nación española. Y eso es lo que dice la Constitución del 78. Yo cada vez que escucho a Rivera falar da Constitución del 78, este tío no se la leí. Porque, no, joder, no artículo 2 se lo dice. España, nacionalidades y regiones. No se puede decir más claro. Entonces, digamos, son dos debates diferentes. No sé si me estoy explicando, ¿no? O debate que usted plantea era un debate de el centro frente a las colonias. No, aquí lo que tenemos encima no es un debate centro-periferia, es un debate soberanía nacional, unidad nacional, frente a visión plurinacional. Es un debate diferente. Esto no es un debate centro-periferia. En este momento no es, hay un centro, no es un debate centro-periferia. Esto es un debate, o debate que estamos resolviendo en este momento, este debate que los políticos se cansan de decir que no le importa a nadie. No, es que ese es el debate. ¿Y qué somos? No, España es una nación. No. Es que eso que vamos a hacer que decidir en los próximos años. ¿Es una nación? Yo creo que no. España, si es algo, en el siglo XXI, es un Estado plurinacional. Pero, por primera vez, en moito tempo, emerge xente que con moita claridad que te dice, no, Estado plurinacional, España es una nación. Y como España es una nación, vamos a hacer una batida, vamos a hacer una limpieza, ¿entiendes? Pero no es un debate centro-periferia, es un debate sobre qué es la soberanía nacional. O debate que tú planteas, el debate colonial, es un debate entre centro y periferia. El poder está al centro y la periferia se quiere ir. O debate que se está planteando en este momento con el tema catalán, y se va a plantear con el tema vasco, es ¿dónde reside la soberanía? Si reside en eso que llamamos la nación española, porque existe eso que llamamos nación española, o si reside en el acuerdo entre diferentes naciones que dicen, bueno, vamos a poner un acuerdo en construir un Estado plurinacional llamado España. Ese es el debate que se está sustanciando. Lo que se está en este momento discutiendo es, yo no quiero ser español. Y viene alguien y te dice, pues te jodes porque tienes que ser. Y dice, no, pues que no quiero ser español. Yo soy catalán. Y
e a lo mejor estaré disposto a plantearme, entrar nun acordo, un Estado colaborante, pero non son español, non, pues que español. É que iso é importante ter clara a diferencia. Un proceso constituinte é cando non hai Constitución. Entón, a diferencia entre reforma constitucional e proceso constituinte é simplemente se hai ou non Constitución. Se non hai Constitución, se chama proceso constituinte, por qué? Porque non hai normas. As normas se dan ao mesmo tempo que redactas a Constitución. Non sei se estou explicando. É dicir, no ano 78 hai un proceso constituinte, por qué? Porque non hai unha Constitución previa, non hai un procedimento de aprobación, sino que o procedimento vai incluído na propia Constitución. Ahora, neste momento, en España, non pode haber un proceso constituinte. Por qué? Porque xa temos unha Constitución e nesa Constitución se establece o mecanismo e os pasos que hai que seguir para reformar. O cal non quere decir, porque a veces hai como unha certa confusión, non, se é reformas menos que proceso, non, é unha cuestión de procedimento xurídico. Unha reforma constitucional pode significar cambiar completamente a Constitución. A diferencia é que, cando tes Constitución, ten o que facer seguindo o mecanismo de reforma previsto pola propia Constitución. Entón, cando eu falo de reforma constitucional, falo nese sentido. Entón, eu estou convencido de que se inicia un proceso de reforma, acabará sendo un proceso constituinte no sentido da ambición da reforma. Non sei se estou explicando. Pero hai que facer o que as normas que temos neste momento, que esa é a diferencia técnica entre o proceso constituinte e reforma constitucional. No proceso constituinte non hai un procedimento. Entón, o procedimento se aproba o tempo que se aproba a Constitución. E a Constitución do 78, cando se aprobou, tamén se aprobou a maneira de aprobar en sí misma a Constitución. Por eso se chama proceso constituinte. Ahora non, ahora se está establecido o que hai que facer. E máis, violar ese procedimento sí sería profundamente antidemocrático e plantearía enormes problemas de legitimidade que nos levan a cuestión que planteaba antes o compañero. É dicir, non, aquí o democrático é o que lle dá legitimidade ao proceso de reforma. Hai perspectiva de que se pueda facer unha revisión sustancial. É que é inevitable que sea sustancial. É que é inevitable, por qué? Porque nos guste ou non se van a plantear como mínimo tres temas, claro. Primeiro, a forma de Estado, se seguimos en unha monarquía ou non. Segundo, o tema territorial, é evidente que se vai a plantear, os que queren máis e os que queren menos, pero tamén o debate económico e social. Porque vai haber digamos, un sector de unha demanda crecente de constitucionalizar determinados dereitos, non? Lindar as pensións, reforzar o contido económico e social, pero tamén unha oferta moi clara encima da mesa de vamos a rebajar, insisto, eu creo que vamos a ter encima da mesa proxectos de reforma que van a quitar el adjetivo social de la definición del Estado español y que la propuesta va a ser España es un Estado, ahora dice, es un Estado social y democrático de derecho. Hay claramente un movimiento que dice no, vamos a quitarlo de social, España es un Estado democrático de derecho. Pero é inevitable que se abra un proceso constituinte no sentido da amplitud do contido da reforma, pero que as normas de reforma que están previstas na Constitución, porque iso que lle dá legitimidade democrática ao proceso. É que eu creo que incluso na dereita hai serias dudas sobre a institución monárquica. É dicir, eu creo que, vamos a ver, eu cando falo da miña filla, pues, a miña filla non é unha rapaza especialmente ideologizada, bueno, progresista, feminista, etcétera, etcétera, pero, por exemplo, cando falaron da monarquía, na súa aula, que cando falamos así un pouco do tema, o sentimento era transversal. É dicir, os rapaces da aula, que hai rapaces que son máis de esquerda, rapaces que son máis de dereitas, é que é un sentimento de que isto non caja, que ya me da igual se soy de derechas ou de izquierdas, é que non me encaja. Entón, eu creo que neste momento a monarquía ten un problema que o seu apoio se está circunscribindo é unha institución que está apoiada por xente de moita edad e en determinadas zonas geográficas. E non hai un relevo xeneracional no soporte popular á monarquía. Incluso que a operación esta de lanzamento de Leticia, de Felipe, que jóvenes, que guapos, e que tal non acaba la cosa de... Mira, yo diría falta de un comentario un pouco... Pero bueno, tampouco sabemos porque non temos datos demoscópicos. Ahora o CIS dice que vai a volver a preguntar. Sería moi interesante que alguén preguntara por a monarquía.
Pero a mí, que eu que me di a miña experiencia, que cuando el poder lo pregunta es porque ya sabe la respuesta. Pero si el poder económico supiera que la respuesta va a ser abrumadoramente monárquica, estaríamos viendo encuestas todo el día. Pero no tengo ninguna duda. Pero si no las vemos es porque... O outro día fui a Facultade de Historia a dar unha charla sobre o ascenso do fascismo en Europa. Ahora, y empecé a charla dicindo, bueno, como sigamos extendendo a palabra fascista, un día nos vamos a encontrar con un fascista de verdad y non nos vamos a ver de conocer. Entonces, a democracia española é un sistema mellorable, evidentemente. Temos un problema grave de retroceso na comprensión e na defensa e na aplicación dos dereitos civis básicos como a libertad de expresión, sin duda. Hai unha ola de pensamento reaccionario que está implantando a censura e o control sobre dereitos democráticamente reconocidos pola Constitución, sí. Pero España é unha democracia, sí. Amenazada, sí. Sometida a unha presión reaccionaria, sin duda. Pero, sí, é unha democracia, claro. Non é unha democracia perfecta, é unha democracia que efectivamente, como a maior parte das democracias que nos rodea, está sometida a unha enorme presión reaccionaria neste momento e é evidentemente mellorable. É unha democracia en peligro, é unha democracia amenazada, pero sigue sendo unha democracia. Non é só que entra na forma do Estado, pero que sigue sendo unha democracia. Outra cosa é que, seguramente a vostede e a mí nos gustaría que fora mellor e que non se deran esas circunstancias. Perdona, estou de acordo contigo, pero sin embargo podo decir que Mariano Rajoy é fascista. No, de verdade, creo que non. Eu creo, porque, joder, ya non vamos a encontrar un fascista, non lo vamos. Un fascista é outra cosa, de verdade. A usted pode parecer unha persona autoritaria. É un demócrata. É un demócrata. Eu creo que sí, sinceramente creo que sí. Home, non hai máis que ver como se foi, como se... De todos os expresidentes, eu creo que está tendo neste momento un comportamento máis digno, sinceramente. Outra cosa é que sea unha persona reaccionaria, que sea unha persona conservadora, que sea unha persona éticamente discutible. Pero fascista é outra cosa. Eu de verdade non me imagino a Mariano Rajoy vindo unha noite a porta da miña casa con os colegas como rifles, estando así que acompañan. De verdad, me cuesta mucho traballo imaginar. Entonces eu creo que hai que ser cuidadoso cas palabra. Entonces, unha cosa é ser moi de dereitas, unha cosa é ser de extrema dereita e outra cosa é ser fascista. E o fascismo é un modelo de sociedade que, entre outras cosas, supón eliminar por completo as institucións democráticas, eliminar por completo a libertad individual e implantar un modelo de sociedade que significa partido único e estatalización total da sociedade. Eso é ser fascista. Ahora, se usted me pregunta, ¿Mariano Rajoy es de extrema derecha? Creo que no, pero bueno, podemos discutir. Pero son cosas completamente diferentes. Pero eu non creo que Mariano Rajoy pretenda suprimir os que non pensan como e sustituir a democracia liberal na que vivimos neste momento por un estado fascista, sinceramente, non o creo. E máis, che podo dicir unha cosa, o abuelo, sabes quen era o secretario da comisión que presentou o Estatuto de Autonomía de Galicia no Parlamento da Segunda República a semana que estopou a Guerra Civil? El abuelo de Mariano Rajoy. Decir que a dereita española, que na dereita española e no Partido Popular hai elementos que veñen do fascismo, sí. Pero, hombre, decir que o Partido Popular é un partido fascista, eu creo, primeiro, que non é certo, e segundo, que é un error grave, tanto desde o punto de vista estratégico como desde o punto de vista da dialéctica política. Penso eu. Que ni siquiera Vox me parece un partido fascista. Porque o fascismo é un modelo de sociedade, un modelo social. O fascismo é unha ideoloxía que propón un modelo social que trascende a democracia liberal, propón un partido de sistema único, la superación de la lucha de clases,
la integración de la autonomía en sindicatos verticales jerarquizados, es decir, é unha defensa dun modelo social, é dicir, unha cosa é o fascismo e outra cosa é a extrema dereita ou a dereita extrema. Tú le podes llamar facha ou tal a Rajoy, bueno, podes facelo, eu non lle chamaría, pero fascista é outra cosa. Vox non hace apología del franquismo, se cuida moi mucho de no hacer apología del franquismo. La apología del franquismo hacía Forza Nueva y compañía, pero Vox cuida muy mucho. Porque Vox, vamos a ver, Vox representa un cambio de estrategia global en la extrema derecha europea. A ver si vamos, la extrema derecha europea no competía electoralmente. Bueno, no queremos una democracia, no participamos. En los años 70, en los años 80, se autoexcluyeron de todos los sistemas electorales. Hasta que el padre de Marine Le Pen, Jean-Marie Le Pen, les demuestra que es posible competir dentro del sistema y ganar. ¿Qué es lo que está pasando en este momento? No, es que emerge la extrema derecha en Europa. No, siempre ha estado ahí. Lo que pasa es que hasta ahora no se presentaban a las elecciones para competir. Ahora sí se presentan para competir. Y adoptan el discurso necesario para competir. Y renuncian a todo lo que hasta ahora les ha excluido de la competencia electoral. ¿Qué es lo que significa Vox? Vox está haciendo que fixeron os restos, os partidos de extrema dereita, fai 5 ou 6 anos, en Francia antes, que é lo que ha hecho Marine Le Pen? Marine Le Pen ha desideologizado su discurso, ha eliminado todas las... y la ha convertido en una lucha contra la globalización, contra Europa, la defensa de lo francés, ¿entiendes? Y esto está facendo Vox en este momento. Es decir, en este momento que está pasando en Europa, no teníamos extrema derecha y de repente apareció. No, siempre ha estado ahí. Para que hasta ahora no competía. Y ahora compiten porque el objetivo es destruir el sistema desde dentro. No desde fuera. Desde. Y por eso en este momento a extrema derecha sí es una amenaza. Pero una amenaza además potente. ¿Por qué? Porque ya han aprendido a ganar elecciones. Ya saben lo que tiene que decir para ganar elecciones. Que es lo que está haciendo Vox. Sacar bandera de España, tal, no sé qué. Pero se despoja de todos esos elementos discursivos que fan que automáticamente digan fascista. No, los actos de Vox no. No acto do pabellón, ni se levantó el brazo, ni se levantó el brazo, no acto este que salió, donde insultaron tanta gente, no pabellón ni levantaron el brazo, ni cantaron el cara al sol. Es más, se cuidan muy mucho de no hacerlo, porque son conscientes de que en el momento que hagan eso, fascistas, y se quedan fuera de la cara. También hicieron cantidad de manifestaciones, levantando el brazo, gritando Franco, bueno, pero eso puede ser a xente que se... Pero no acto, por exemplo, no acto que catar... Bueno, pero que eso que hai que tomar en consideración. No acto, igual que nos partidos, en moitos vídeos de esquerda, non xente levantando o puño e cantando la Internacional. Claro. No, pero non digo sea fascista. Digo que eso non te dice, bueno, es que despois é un partido comunista, no. Entendes? Unha cosa que fa... Pero, si tú dicho acto, si se dice o acto de Vox, que foi o que os colocou, digamos, no pabellón este, non me acordo como se chama, en Vista Alegre, non hubo un solo gesto. Es más, se cuidaron muy mucho. Y los pocos que hubo, los reprendieron desde la tribuna. Porque ahora quieren competir. Quieren presentarse, no como un partido fascista, sino como nosotros somos un partido español. Y defendemos lo español, los intereses españoles, frente a los inmigrantes, frente a la Unión Europea. O sea, pero aquí es un cambio muy relevante. Porque cuanto más les llames fascista, más increíble será la acusación. Que son uno de los grandes errores que se están cometiendo a la hora de confrontar a la derecha extrema. Que vas a un debate en que ellos dicen, no fascista no. No fascista nada. Ni levanto el brazo, ni digo viva Franco, ni nada. Yo estoy aquí para defender los intereses de los trabajadores españoles. Pero si se disfrazan bien y te elevan a un debate de... ¿Qué es lo que quiero decir? Si adoptan un discurso que es formalmente democrático y tú los acusas de fascismo, en un debate pierdes. ¿Por qué? Porque
basas o discurso, basas o programa e non cuentas esos elementos. Por eso hai que ter cuidado a hora de manexar ese tipo de debates, ese tipo de discurso, porque é facilmente parodiado. Mas ver, joder, que parece que estou aquí defendendo a Vox, non creo que sea mi perfil. Eu simplemente, que é o que fai peligroso neste momento a Vox, que a caricatura que todos manexamos para falar de Vox non se corresponde con la realidad que ve la gente en este momento. Entonces, no, en el fondo de su corazón lo son, pero no lo parece. Y cuanto más lo chames, más contraproducente é. Pero tú podes ir por Francia e explicar a los franceses que Marine Le Pen es una fascista. Y te vas a encontrar un montón de gente que va a decir que no. Y como te empeñes en convencerlos de que es una fascista, vas a perder ese debate. Es como decir que la alternativa por la Alemania es decir, no, es que es un partido fascista, nazi. No. Además, se cuida muy mucho de no serlo. Bueno, con tal de que no acabe en Ferrol, se me da un problema. Porque este debate, no. Qué escándalo, voy a ir a la Almudena de Madrid. Para mí sería mucho más grave que acabar en Ferrol. Sinceramente, ¿no? A ver, eu confío en que saia de... Eu creo que neste momento o que está impedindo a salida é o medo de que acabe na Almudena. Se non sei, eu creo que xa estaría fora. Entón, eu creo que hai un medo cerval a que acabe na Almudena de Madrid, ¿no? Eu sempre que vou aos programas de Madrid, bueno, pero en todo caso será un problema local. A mí... Entón, eu creo que neste momento iso é o que está paralizando a cuestión. Bueno, a ver, vamos a ver, eu creo que hai que distinguir unha cosa son os artigos de opinión, donde eu creo que, como decía Churchill, todo o mundo ten dereito a ter as súas opinións, pero non a ter as súas propias opinións, pero non a ter os seus propios feitos. Entón, eu creo que, bueno, podemos discutir se nos parece máis afortunado ou menos desafortunado, o que pensa Barreiro, o que pensa Blanco Valdés, o que pensa quen sea, pero son artigos de opinión. O que sí me parece máis grave é outra línea que usted plantea, que cando xa non son artigos de opinión, sino que son pezas que se presentan como información. Y efectivamente tenemos un problema muy grave. Tenemos un problema muy grave aquí en Galicia, donde podemos escoller entre medios muy de dereitas y medios de dereitas, medios además que tienen una dependencia económica e ideológica del poder que manifiesta, pero con problema que tenemos tamén con todo o Estado español. Es decir, en este momento tenemos un problema grave, que os medios de comunicación están sujetos a atravesando unha crise económica e de formatos tremenda, non poden exercer ese papel que, como decía Robert Dow, que é fundamental, un dos elementos fundamentales do pluralismo democrático que os ciudadanos estén informados, que podan acceder a información plural e non costosa, digamos, de conseguir para que podan informar as súas decisións, os seus votos e as súas opinións. Eso neste momento non está funcionando. Pero que además temos outro problema engadido, que os sustitutivos, mellor dito, que moita xente busca para atopar información, son aínda peores que os medios de comunicación tradicionais. A xente desconfía dos medios de comunicación, entón se fía do que lle chega por puto WhatsApp. Entón temos dos problemas graves. Un, os medios de comunicación tradicionais non cumplen a súa función de informar e dependen cada vez máis económica e ideolóxicamente do poder, pero que os medios que xurden como sustitutivos, como alternativa, son ainda peores. Porque non só non cumplen esa función, sino que inundan o debate de ruído e de desinformación. Pero neste momento, realmente, informarse ben para tomar unha decisión é un exercicio heroico. Porque te tens que pasar o 90% do tempo a quitar a marca de fe. Entón, tenemos un problema gravísimo. Pero un problema que nos buscamos nosotros mismos. Porque non, si, a maioría de nosotros non estamos dispostos a pagar por ter boa información. E a información é cara. A información gratis boa non existe. A información é un produto que hai que pagar. Porque costa. A información boa costa. E somos un país e
somos sociedades que perdimos o hábito de pagar por estar ben informados e que nos vale calquera medio de calquera información, porque nos parece que todo é igual. Eu colaboro no diario.es, que é un dos medios digitais de éxito, non? Ten 30.000 socios nun país que ten cantos de habitantes de España. Solo hai 30.000 personas dispostas a pagar 60 euros al año por estar ben informados. Tenemos un problema realmente moi grave, gravísimo, que un dos requisitos fundamentales do pluralismo democrático, que é o acceso a información plural e de calidad, non só non está garantido, sino que está manifestamente pervertido. E perdimos o hábito de pagar para informar. E o problema, aí sí que eu son moi pesimista, porque o problema co tempo non só non mellora, sino que empeora. Pero nosotros ainda temos o hábito de, aún nos criamos comprando xornais, claro, que miras. Eu, por exemplo, empezo todos os cursos, empezo as miñas clases de grau que a mesma pregunta. Cantos leen o periódico todos os días? Claro, son estudiantes de políticas e son chavales novos. Nos anos 90, pois nunha clase de 100, ao mellor se levantaban a mão 12. No arranque do século XXI xa só se levantaban a man 6, pero agora non se levanta a man ningún, que son estudiantes de política, onde os estudiantes de política non acceden regularmente a información. Aquí temos realmente un problema moi grave, gravísimo. Eu creo que un dos grandes desafíos da democracia occidental e non teñe máis que ver o que está pasando nos Estados Unidos. E como a xente busca medios de información alternativos que lle ofrecen máis credibilidade e que no fondo son grandes máquinas de manipulación. Enormes máquinas de manipulación. Pero o que acaba de pasar en Brasil, que gana as eleccións un candidato que básicamente ha despreciado os medios de comunicación tradicionales. E en Estados Unidos temos un presidente que básicamente se comunica con los ciudadanos a través de Twitter, que no hay posibilidad. Y lo que acaba de pasar en la Casa Blanca es el que le retiene la credencial al corresponsal. Y es un retroceso, pero de varias décadas, de algo realmente interesante. Entonces, se xuntan dos elementos que para mí son terroríficos. Los medios convencionales están completamente en crisis, non cumplen a súa función, son empresas moi débiles, dependen económicamente do poder, viven de vender un producto que la gente ya no quiere comprar, porque nos instalamos la idea de que la información es gratis. No, la información buena costa caro. Hacer buena información es caro, y hay que pagar. Estar bien informado significa invertir en eso. Pero que os medios que se orden como alternativa a eso son ainda peores. O sea, los novos medios, es algo realmente terrorífico. Terrorífico. No hay más que ver lo que está pasando en Brasil y lo que está pasando. Lo que va a pasar en Estados Unidos y lo que está pasando en buena parte de las elecciones europeas. Y tenemos un problema realmente muy grave. Realmente tenemos un problema muy grave, gravísimo. Porque además non hai os estados, digamos, tecnolóxicamente é moi difícil de contrarrestar, é moi difícil de vixiar. Os estados, evidentemente, non teñen nin os recursos nin a capacidade, de decir, non hai ningún estado que pueda competir con Facebook. Por moito que intentes controlar o que hace Facebook, non tens nin a capacidade técnica, nin a capacidade económica, nin nada. Algo está completamente fora de control. A mí, as cosas que realmente máis me preocupa e me inquieta. Porque máis o ves, cando vas case na universidade e estás en contacto con xente nova, de que a desinformación é absoluta, pero absoluta. E que os bulos cuadran con unha facilidade pasmosa. E que para eles informarse é un tuit que les manda un colega que se lo ha escuchado un colega de tu colega de tu colega de tu colega. Bueno, pois damos por rematado o acto.
moitas Se gracias. habrá que Antón. tomar algo, cerveza. E moitas gracias pola vosa presencia. Vamos a facer entrega dun vaso campaniforme con agasallo por estar aquí hoxe. Muchas gracias, muy amable. E Pero ven vacío, no trae nada de algo de beber, un líquido. ¿Eh? Ah, Você que me gusta comer y beber una pequeña cesta de productos locales. bueno, muchas gracias. Si llego a saber, ven mal. Es como, mira, es como que le vamos los tornomazos. Porque la tela también, para mí,